Viene Pablo aí. Oi. Como non la fixo? Dixo que non viña e aí está. As explicacións pillas, tía. Hombre, voy pedir o salario. Pablo Esquirol. Eres un esquirol que ao final veas traballar. Sí. Oise perfecto. Bueno, sí. Volvemos. Bo día, benvidos a esta xornada de primeira autonómica feminina que enfrontará as líderes, as carballesas do Calvo Siria fronte a Balonmán Tui. Hoxe non temos a Pablo Iglesias, está no pabillón, curiosamente, pero non ven a fazer o partido porque creo que... Bos días. Bo día, creo que se vai de paparota, entón non vai a estar a todo o partido. Sin embargo, se temos ao técnico do sénior masculino connosco, Adrián Dubra. Bo día. Bo día, é un placer estar aquí con vos. Dubra, que ademais no seu tempo tamén foi adestrador do sénior feminino, rapaza que xa el mesmo adestrou. Partido novamente importantísimo para as carballesas, líderes que levan dende a xornada número 2 en coñecer a derrota. Perderon a primeira xornada, pois foron todo victorias. Agas un empate e xogan xa para dar este partido. Recupera o balón en defensa o Balonmán Tui. Sí, a ver, todos os partidos cando estás peleando polo título de liga son importantes, non podes permitir pinchar ningún encontro. Entonces, na casa moito menos. Ademais, nesta liga que está a ser moi competitiva, as 4 ou 5 primeiras están nun puñado de puntos, non? É certo que a Calvo Siria está con 31 puntos, Reconquista con 39. Bueno, é cuestión de dous partidos logo perde rápidamente a posición. Ataca Jessy, Aida, queda con el balón, evita dunha perda. Bueno, como novidade para este encontro, creo que o técnico Manu López recupera a Lara Otero, que vai se vaciando un pouco a enfermería desa escoroba de xeonllo que tuvo no seu día. Creo que é importante para o equipo, cantas máis xogadoras mellor, non? Neste momento de tempada que todavía nos quedan 2 meses e medio de competición. Sí, no, sobre todo unha enfermería que ten en longa duración a Albe e a Seila, non? Que Pablo e Maseu falamos continuamente aquí nestas retransmisións do importantes que son esas dúas xogadoras. Sí, son solo a nivel deportivo, non? Que está claro que aportan moitos minutos ao grupo a hora da rotación, senón tamén a nivel de grupo, a nivel de xestión de grupos, unhas líderes xa dentro dele, e as xogadoras lógicamente pois botan as de menos. Primeiro gol do encontro para Duna Barca. 2 minutos de partido para ver este primeiro tanto. Ataca xa Balonmán Tui. Ben, esa defensa intensa, facendo impares, tanto a Jessica como a Marta, aí que se vexa que desde o principio do partido salimos con moita intensidade. Intentaba zafarse aí Cristina Martínez. Lanzamento de Susana. Golpe franco a favor das Pontevedresas. É un bloque central, suele ser moi contundente, non? Tanto Natalia como Tamara, se o equipo rival tenta pasar por aí, vai non pasar mal, non? Vemos como ahora buscaron esa penetración entre 1 e 2, por aí é onde teñen que buscar oco. Esperemos que Aida quen ven de resolver a faceta defensiva. Gol de Sonia para Tui. Ataca Jessy. Recibe a falta de Estefanía. Pon balón en xogo as carballesas. Bo ataque de Jessy e gol a carballesa, que segue sen dedicarme goles. Eso que eu tiña recado, O recado sempre está dado. Menos mal que volve Lara, Lara sei como dedica. A ver se temos a sorte. Sí. Falaches de min como adestrador do sénior feminino, pero bueno, os estamos aí comentando. Eu era adestrador e ti eras delegado, como cambian. Correcto, fai 4 ou 5 anos estaríamos os dous na pista. Rouba Marta.
Corre, gol, anota Carballesa, Marta Gómez. Pois si dura como cambian os tempos, non? Fai 4 anos foi a nosa última tempada. Eu como delegado e ti como adestrador do senior feminino. Sí, por sorte para elas a evolución foi moi boa. Eu creo que nós iniciamos o camiño das victorias para este grupo. Gol de Cristina para Tui. En minutos iniciais, non? Moita igualdade, os dous equipos están intentando acoplarse, sobre todo defensivamente, sufrindo nos cambios de oponente. Esperemos que axustemos canto antes a defensa, que é unha das nosas partes fortes. Moi ben Tamara, con ese gol en apoio desde o centro, xa un clásico que nos tenen acostumados. E a ver se somos que han de axustar ahora defensivamente. Vale, antes corremos con Marta o contraataque, a ver se agora somos capaces outra vez de axustarnos aí. Bueno, resolve ben Nadia ese oco polo centro para seguir tendo ventaxa 4-2. Unha perda de balón, foi unha pena nese contraataque. Repito, temos que intentar axustarnos aí na zona central. Creo que estamos a defender ben pola zona exterior con defensas pares e impares, tratando de axustar esa superioridade que nos están a crear no centro continuamente. Marca a xogada, central de Tui. 4-2, minuto 6 do encontro, ataca Tui. A distancia, o case de Tamara. Ben, vemos que subimos a intensidade, tamén o público está agora máis metido logo destes minutos iniciais. As mañáns custa ao público entrar en calor. Ademais vimos do partido de onte que falamos Paula máis eu aquí na retransmisión, que había moitísima xente no pabillón, moi bo ambiente. Sí, o público notaba que era un partido importantísimo. Julio Carballés sempre responde nas grandes citas, non? Suele ser un público regular que asiste a ver o seu equipo. Corre Tui. Lanzamento de Cristina. Unha nova perda de balón na subida de contraataque. Temos que aproveitar mellor esas recuperacións de balón, vale? Estar aí máis seguros a hora de subir a transición. Está caída. Así que se ven ao centro. Balón para Elena. Balón que se foi fora. Recupera Tui para poñela ao empate. Sí, creo que o Calvo Siria neste caso está intentando ter un ritmo alto de encontro, non? Subindo a rápido contraataque. Vendo que Tui desveu con un poquinhos cambios este encontro, hai que intentar darlle ritmo ao partido. Nós temos máis profundidade de banquillo, hai que estar máis seguras a hora de subir ese balón, facelas correr e que estén moito tempo na súa defensa, non desgastándose. Nadia que detivo este lanzamento de Miriam Riballo, recupera a Calvo Siria que ataca xa para Jessica, e gol de Jessi, boa xogada da primeira liña. Moi ben. Segundo gol e segue sen dedicar. Teño o público detrás que me está vacilando e segue sen dedicar goles. Dime, Fernando, que me pegaches moito o micro Debo decir que foi culpa túa, que eu non me vai falta o micro siquiera para berrar un pouco. Corre Jessi a contra, terceiro gol. Moi ben a capitana neste inicio de encontro. Como vemos, xa defensivamente nesas defensas que están a facer ela e Marta, nesas disuasións, nese lado esquerdo, e a capitana tirando de balóns neste inicio de encontro, tanto en defensa como en ataque.
Importantísimo neste equipo, neste Calvo Siria a defensa, como se ven amosando ao largo de toda a tempada. Defensa moi forte que recupera moitísimos balóns. Nova perda de Tui. Corre rápidamente para aumentar a vantaxe. Moi boa xogada da Aida para Natalia. Golpe franco. Mellorar esa recepción cada man dominante para buscar mellor o lanzamento, pero estuvo moi ben esa subida de contraataque, a conexión Aida co pivote. Lanzamento da Aida, detén Miriam. Ben detido este ataque, o repegue defensivo do Calvo Siria. Inicia novamente este ataque o balonmán Tui. É importante, non, que nese repliegue defensivo elas non atopen un gol sinxelo, un oco rápido, para que así nós podamos estar máis cómodos na defensa. Ten Marta, intercepta este pase, corre Aida, balón novamente para Marta, gol Marta Gómez. Boa conexión de Aida ca segunda línea, como xa nos ten acostumados. Repito, ese lado esquerdo está nos dando moita recuperación do balón. Tempo morto que pide Jaime. O equipo saliu intenso, saliu enchufado, e cando corregiu eses pequenos erros nas transicións e non tuvemos tantas perdas, dau a primeira vantaxe para o Calvo Siria 7-3. Está claro que tiña que pedir tempo morto o adestrador de Tui para deter esta sangría. Minuto 10, 7-3 para as carballesas. Isto de comentar partidos tamén hai que ser un artista, É sentarse aquí e poñerse a falar, non é que... Me gusta máis falar tomando café e tal. Fago isto de moi boa gana. Dura, digo moitas veces, o bo de estar aquí é que te centras no partido. Sí, eu cando non estou retransmitindo o partido, reconozco que non lle presto nin a metade da atención. Eu nese caso teño mal do adestrador, non podo... Dedicaste a falar cos amigos, a botar unhas risas, a berrar ya así que me dedico un gol. Ela está máis contenta se te estás comentando en contra. Claro, porque deixo a tranquila, é verdade. Veremos como volven os equipos despois deste tempo morto que pediu Jaime Alfaya, adestrador de Tui. Sí, por ahora sen cambios nos dous equipos, todo segue igual. Esperemos que o Calvo Siria siga mantendo a súa intensidade defensiva. Asos. Novo contraataque. Boa parada de Miriam, lanzamento de Elena Resete que colle Natalia. Nova parada da Cancerebeira de Tui. Sí, dos lanzamentos a media altura, totalmente rectos. A porteira, nese caso, leu ben o brazo, non? A xogadora. Bo balance defensivo de novo. Vale, o equipo sempre atrás, sempre responde. Eso é o que ao final nos dá estar sempre metidas no encontro. Pitan pasos os colexiados. Corre rápido Siria, Elena novamente, nova parada de Miriam. A Elena que se tafa dentro de noite con esta porteira. Unha porteira moi explosiva, non? Nos tres lanzamentos optou por ese estilo de parada, a explosión. Bueno, agora hai que ser capaces de observar, aguantar un poquinho máis no salto e a ver se somos capaces de meter gol. Nos que a grada do Vila de Noia está se enchendo co paso dos minutos e dá gusto que veñan a apoiar pouquiño a pouco. O equipo. Pon en xogo o balón Tui. Nerea no centro. Susana, este balón para Cristina. Golpe franco. Vamos a ver o ataque máis pausado de Tui nestes últimos minutos.
defensa intensísima de Tamara e Aida. Pisou fora exterior no intento de 1 contra 1 sobre Elena. O equipo de novo vai dar moito ritmo ao encontro. Soada entre Jesse e Aida, lanzamento que se vai ao longueiro. Seguimos sen anotar. Últimos 4 lanzamentos desde os 6 metros, porque incluso este de Aida prácticamente chegou aos 6 metros. É o resultado, segue sendo 7-3. 3 paradas de Miriam e un lanzamento ao pau. Ataca novamente Mantui. Moi ben esa defensa ahora no lado dereito. Tamara provocaba o roubo de Elena, pero quedou invalidado por golpe franco. Ese o traballo defensivo que hai nos adestramentos, como antes eran Jessica e Marta as protagonistas nese lado. Tui cambiou o seu sistema de ataque, vemos como ahora Aida e Elena están tamén a facer esas defensas impares que están dando moito resultado a Calvo Siria. Lanzamento de Nerea que detivo Nadia, saca Calvo Siria, xoga con Jessie, balón para Natalia. 7 metros. Moi ben eses deslizamentos de Natalia na línea dos 6 metros. A ver si ahora quen Marta Gómez a quen de transformar este lanzamento de 7 metros. Gol de Marta. En el minuto 14 empiezan as rotacións no Calvo Siria. Vemos como sae Raquel, como está preparada Andrea para entrar no pivote no canto de Natalia. Es como hai que ser un artista nos comentarios, o ti xa estar moi acostumado, vemos que dominas o nome das xogadoras. Sí, bueno, hai que ter chuleta. Hai que ter chuleta dura, non vale. É costumbre tamén xa trouxe preparada, non? Ora Duna no segundo, no entramado defensivo, a que fai esa defensa disuasoria. Recuperación do Calvo Siria. Perde Tui, saca rápido Nadia para Marta. Non é quen de atrapar ben ese balón. Recupera Miriam para Tui. Xogo novamente o equipo pontevedrés, que vai baixando o ritmo dura. Notase que non ten profundidade de banquillo. Sí, por eso Manuel opta non por eses cambios a media da primeira parte para conseguir manter a intensidade defensiva e poder seguir correndo contraataque cómodamente, non? O Calvo Siria de por sí xa é un equipo cuidado a correr e a meterlle ritmo aos encontros, e máis cando te enfrontas a un equipo con poucos efectivos, non? Como é este de balón Mantui. Sí, é unha pena que non estemos un poquinho máis acertadas a hora de definir eses contraataques, non? Vemos como ahora outra vez cos cambios baixamos nesa faceta e que si somos capaces de volver. Novo roubo neste caso de Duna, Elena para Raquel. Gol de Raquel Gómez. Sí, que foi un lanzamento a media altura que a pique se estivo Miriam de paralo outra vez, non? A ver se se dan conta rápido as xogadoras evitan ese tipo de lanzamentos, que a porteira está vendo moitas paradas explosivas. Nove a 3, máis 6 para as caraballesas. Intentan fazer o xogo con pivote. Intentou enganar aí moi ben a lateral dereito Susana Méndez, pero estaba preparada Jessica. A fintar Cristina. Ben Duna nun contra un. máis agresiva que Aida nun contra un. Aida ten mellor xogo aos impares. Gol. Terceiro gol, perdón, de Cristina. Entra ahora Andrea. Entrasara na portería, novo cambio, e Valeria no extremo. Xogo para Andrea, gol.
outra vez o deslizamento do pivote que está a fazer moito dano na defensa de Tui nese bloque central. Antes era Natalia, ahora Andrea. Estamos encontrando ocos nese sentido. 10-4, máis 6. Perde este balón Tui, espera Tamara. Rápido para Jessie. Vamos Andrea, Jessie para Raquel. Intenta Sabrina que se vai moi desviada fora. Creo que estamos perdonando, non? A pesar do resultado moi favorable de 10-4, estamos perdonando. Sí, perdonando moitísimo, moitas perdas de balón nos ataques, as contras mal executadas. Bueno, o bo traballo defensivo mantén a vantaxe para o Calvo Siria. É unha constante, non, ao largo do ano. Onde as xogadoras aí están cómodas, están a gusto, saben que esa é a súa faceta, que se les dá ben e que as mantén sempre en todos os partidos un nivel competitivo moi alto. Ataque novamente lento de Tui. Só aquí neste caso por el pivote. Este agarrón de Raquel, que van a ser 2 minutos. Sí, vendo que non chegaba, optou por... Sí, por o agarrón de tela como... Intentou non facer ben Raquel, pero bueno, leu perfectamente o árbitro. Esta defensa con un menos somos igual de activas e de tensas. 2 minutos para Raquel. Defendemos en inferioridade. Pasou outra vez para pivote. Gol de Tui. Ben definido, ataque en superioridade. O que Tui xa non están acostumbrados, non? Sempre algo que fan moi ben, esas progresións, esas fijacións. Vemos que optan agora por un cambio de sistema defensivo, vendo que o Calvo Siria está con unha xogadora menos. Intentaba xogar para Valeria. Xogou aquí a liña de 6 metros. Perda das carballesas. Corre Tui. Corre Pregue das carballesas. Boa definición desde o extremo por parte da xogadora de Tui, Aida Lorenzo. E a ver que nos prepara no ataque posicional 5 contra 6 o Calvo Siria contra este 5-1 que nos plantexa Tui. Manda este ataque Duna dentro centro. Cambia con Tamara, Duna que finta, balón para Andrea. 7 metros. Moi boa xogada de Duna. De novo conexión co pivote na parte central, onde elas están a ter eses problemas, e Marta Gómez que se perfila de novo para os 7 metros. Momento de Marta, non entra, saca rápido Miriam, pero xa estaban varias xogadoras na defensa carballesa. A Miriam que está mantendo alto. Está mantendo a cancerbeixa de Tuya que está controlando un pouco a sangría. Novo cambio, vemos como a juvenil Lara Souto entra no lateral dereito e Minia no lateral esquerdo. Quere manter o ritmo Manuel, a verdad que estes minutos baixou un pouco e a ver se somos capaces de subilo. Boa xogada de Duna. En Duna aproveitando esa capacidade que ten a hora de xogar 1 contra 1 para topar ese oco e definir perfectamente desde os 6 metros. Desdoblamento de extremos en balón que aproveita Balonmán Tui para topar o gol por o lado dereito.
Sogo, balón. Calvo, Siria, Minia, Duna. Lara Souto, lanzamiento de Lara. Nova parada. Sela para Miriam. Recupera o balón o Calvo Siria. Pinta de Duna. Non indican nada os árbitros. Creo que hai aí. Claro, golpe franco. 2 minutos para Estefanía Pérez. Hai unha man que se foi ao pescozo de Duna. Ten que aproveitar o Calvo Siria esta superioridade. Superioridade numérica de 2 minutos para as carballesas. O balón en xogos a Andrea. Duna, piques de liarse aí. Liña para Lara. Ahora tentando lanzar desde fora. Un lanzamento moi forzadísimo. Velocidade de balón. Ahora que estamos unha xogadora máis. Una con Minia, balón otra vez de nuevo para Lara. Intenta lanzar. Nueva parada de Miriam. Muy bien, que se está encontrando. Dicíamos antes que asparaba a medias alturas, pero a baixo tamén se está a encontrar con boas intervencións. E a baixo a esquerda xa levamos tamén unhas cuantas, é certo. Entonces, que tratar de ajustar mellor ese lanzamento para intentar levar o partido máis cómodo, porque sí que é certo que estamos a chegar a ter boas opcións de lanzamento de 6 metros. Estamos ben en defensa e temos que aproveitar, non, esta primeira parte que creo que estamos máis cómodas que Tui. Golpe franco de Raquel. Balón Sogo Tui. Jugando 5 contra 6 o Balomán Tui. A ver se quen é o Calvo Siria se recuperamos este balón. Aviso de pasivo. Lanzamento forzado, blocase sin Sela de Raquel. Con el balón en Sogo, Minia. Una con Lara. Lara que corre, intenta chegar, lanza. Agarrón. Las jugadoras de Tui. Una cruce para Minia. Balón de Minia para o extremo, Valeria. Lara, a pique de perder Valeria. Balón otra vez para Lara. Lanzamento que se vai fora. 7 metros. Vamos a encontrar un lanzamento de 6 metros. Xusto cando o Balomán Tui recuperaba a igualdade numérica. E de novo aos 7 metros Marta Gómez. Marta, nova parada de Miriam. Está a facer unha gran primeira metade. Unha primeira metade, a verdade, impresionante a cancerbeira de Tui. A ver se estes 5 minutos que quedan de primeira parte recuperamos o ritmo defensivo e na transición. E Tui volve a encontrar un novo gol por ese lado dereito. Desta volta a xogadora número 3, Andrea Gregores. Entra ao campo Lara despois de varias semanas de baixa por problemas de onllo. Ahora Minia para Lara Souto e gol de Lara Souto. Boa mobilidade contra ese 5-1, atopando ese oco detrás do avanzado que nos permitiu esa penetración de Lara Souto ata os 6 metros. Xoga o equipo tudense, 12-8. Volve a desdoblar a extremo dereito sin balón. Esta vez o Calvo Siria espera a Calvo Siria. Balón en Raquel, recibe un golpe. Ten que salir a atender. Vai a ter que estar 3 ataques fora. Eras obligado Manuel a cambiar a Raquel para este tramo final de primeira metade.
Raquel debió decir un golpe. Ana Alfaya intentó recuperar ese balón. Hay que salir Raquel, entra Marta Gómez. A ver como axusta o entramado defensivo sen Raquel no centro Manu López. E mentras tanto Tui segue apostando por esa defensa 5-1. A ver se as nosas tres artistas de primeira línea conseguen unha acción positiva. Souto, línea, non para Lara Souto, que lanza, volve a deter entre Miriam ao Pau, un golpe franco previo. Desdobla Valeria. Sou Andrea, Minia, Lara que finta. Aparecen tres defensoras de Tui para deter a pequena xogadora carballesa. Lanzamento Alonso de Miriam, el perón de Minia que anota. Aproveitamos o golpe franco para encontrar ese oco entre a defensora terceira e segunda. O lanzamento de Minia. 5-1 tamén para Manu López, optando, vendo que obligado ese cambio de Raquel. O Minia no avanzado. Estaban a xogar coa pivote, para apareceron rápidamente Jessy e Marta. Xoga Tui. De novo intentaban Defensa encontrar impresionante do oco Siria. no lado dereito. Pasos. Corre Lara para Valeria. Gol de Valeria. Estreno o seu casilleiro Valeria. 2 minutos para o final, 14-8. Volvemos ao máis 6 no marcador. Insiste Sonia neses uns contra uns no centro. Está Jessica a parala ben neste caso. Ben de novo a capitana reaxustando a defensa. Está a ter problemas Tui con esta defensa 5-1 no Calvo Siria. Paso, recuperación do Nuevamente balón. paso outra vez a mesma xogadora que xa estaba protestando dentro da anterior xogada que lle pitou Pasos. Marchas enfadadísima Nerea Míguez. Son exclusión por desplazamento de balón, de deixalo no chan. Desplazamento de balón foi a que condicionou esta exclusión. E a falta de 1 minuto para acabar esta primeira metade, o Siria goza de unha superioridade. E somos quen de aproveitar a mellor que a anterior. Máis 6. Somos quen de ir ao descanso coa máxima diferencia do encontro. Abre Minia. Minia para Lara, finta. Aparece Ana Alfaya para deter a Soben Carballesa. Son Minia outra vez. Entre Ana e Andrea. Tempo morto que pide Manuel. Ben solicitado este tempo morto. Era o momento, estábamos caendo nestes idos uns contra uns. Nesta superioridade. A ver se ampliamos máis o campo. A ver que nos prepara Manuel para a volta do tempo morto. 14-8. Restan apenas 28 segundos para o remate desta primeira metade. A ver como remata esta parte do encontro. Sería a verdade que se está a encontrar bastante cómodo en defensa. En ataque non están a ser o suficientemente efectivas. É certo que Miriam, a porteira de Tui, está a facer unha grandísima primeira metade. Entre os erros de un e os acertos da porteira, a diferencia non sobrepasa os 6 goles. Vemos do tempo morto. Volven as mismas xogadoras. Siria volve que as mismas xogadoras. Pues como opta por un doble pivote, colocándose Valeria
desdobrando, Andrea Berta neste lado dereito, volve Valeria despois do golpe franco, permuta no lateral. Balón para Valeria, non é quen de agarrar ben ese balón, non saiu ben a xogada plantexada por Manuel. Bo balance. Últimos segundos desta primeira metade. Ahora que provoca esta perda, remata a primeira metade de lanzamento Lozano. 14-8. Vamos ao descanso con máis 6 no marcador. Un Calvo Siria que está cómodo, sobre todo defensivamente. Creo que tamén no balance defensivo estamos a fazer moi ben. Tui está a sufrir, non está a topar ocos sinxelos na nosa defensa. A ver se somos quen da segunda parte de seleccionar mellor o lanzamento para ter unha segunda parte. Para aumentar máis a distancia, non? Certo que o marcador está sendo cómodo, pero igual non o suficiente para a cantidade de ataques que tivo o Balonmán Siria. Pero non permitir a un equipo como Balonmán Tui que se meta no encontro, non? Ahora que conseguimos esta diferencia de máis 6, pois que a ver se ao inicio da segunda parte non se meten no encontro. Pois vámonos ao descanso, descansamos uns minutiños, volvemos en 5-10 minutos. Ata agora. Sí. Buen día a todas y a todos. Como sempre no descanso deste encontro vamos co sorteo de rigor. Os que temos con nós a Noa e a Naira. Vamos a sortear unha sudadera de porteiro, pero vamos a colocar tamén. Vamos a sortear unha sudadera de porteiro e unha mochila da Federación Galega de Balonmán. A ver, sorteamos un día. Sudadera, a ver, no, saca o número da sudadera. Venga. A sudadera número 1251. 1251. Todo. A ver, está nomeado máis que toca a mesma persona dúas veces, para que toque o pai da criatura, xa. Prometo que non está mal, Naira, ahora tú sacas o número de papá, e sería unha carulla. A ver, Romy, peso 1969. A mochila 1269. 1, 2, 6, 9. Temos premiado, apareceu. A ver, Santi. Tites a nena ben enseñada, Era muy bien enseñada. Aplauso para Santi. Premiado antes, premiado hoy. Está contando con un otro que está para ver. Ahora que nos faltaba aquí una abierta. Bueno, me da esperanza que me aceptara a uno. Vamos, continúe comprobando bien, ¿vale? Es correcto. Aplauso a Javier, Santi, a Naira. Y a seguir con control.
Siria de novo. Volvemos a este encontro entre Calvo Siria e Balonmán Tui, que se inicia a segunda metade con un gol das Caraballesas. 15-8. Pique de roubar Lara. Levamos un minuto e vemos como Calvo Siria segue a manter a súa intensidade defensiva. Provoca perda de balón por parte do Balonmán Tui. Sara segue na portería. Xoga Minia. Cambio defensivo de Tui nesta segunda metade de novo. Bom momento sen balón de Lara, faltou un pouquiño de continuidade a hora de seguir. Xoga Aida. Balón para Minia. Buen deslizamento de Natalia, pero reclama en pé. Recupera o balón o equipo tudense. 15-8. Vemos que está a fazer o cambio de ataque-defensa. Nerea Míguez colle o centro. Bom movimento de balón ahora por parte de Tui. Parada de Sara. Contragolpe do Calvo Siria que comanda Aida. Aida intentaba mandar ese balón para Natalia. Vemos que comete esa falta. este inicio é un pouco como da primeira metade, non? Intensidade defensiva do Siria, está ben atrás, están cómodas. Temos que volver a axustar nas transicións do contraataque, estar máis seguras a hora de pasar o balón. Move o Balonmán Tui. Pique se robou finalmente entre Tamara e Aida. Corre Aida. Balón para Marta. O gol de Marta Gómez. O gol, vemos como algo deberon de falar no descanso, xa que Marta axustou ese lanzamento por riba da cabeza da porteira do Balonmán Tui ante esa explosividade da cancerbeira. Pique de roubar Marta. Ataca novamente Tui. Máxima diferencia do encontro con 8 goles de diferencia. Balón aquí para Aida, que perde o balón. Saca rápido Lara para Sara. Novo ataque para as Carballesas. Intentaba dar Lara. 2 minutos. Ahora pola protesta, señala claramente o árbitro. E o Calvo Siria que se queda en superioridade. Temos comentarista está a falta de práctica. Seca se a gorsa. Xoga Lara para Aida. Balón para Valeria. Lanzamento de Valeria, gol. Moi ben esta superioridade, creo que das tres que tivemos é a vez que a mellor xogada por parte do Calvo Siria. non é casualidade que encontremos o gol cando somos capaces de facer ese movimento rápido de balón, ampliando espazos para que a extremo Valeria consiga o gol. Máxima diferencia do encontro para Calvo Siria, 9 goles arriba. Que Natalia así o recoñece a xogadora. Chegou tarde a defender a xogadora de Tui. Igualdade numérica. 5 contra 5. Pon en balón Sogo Balonmán Tui. Rápido para o extremo, aquí con Aida Lorenzo. Andrea. Non acaba no outro lado o lanzamento e a Fortuna non está con este momento con Sara, que toca balón pero non detén de todo o lanzamento. 17-9.
O gol de Sonia, que agora está actuando no extremo esquerdo. Na primeira metade actuou tamén de primeira línea. Sí que estaba a facer dano, non? Nos uns contra uns. Sempre tiñamos que axudar nese bloque central. Vemos como agora foi quen de meter gol dende o extremo. Bo movimento sen balón de Valeria. A permuta entre Lara e Minia para topar o gol polo centro. E o xogo sigue 5 contra 5 hasta que o Balomán Tui recupere unha xogadora. 8-9, máis 9 no marcador. Ataca Balomán Tui. Pois aí está a xogadora de Tui, 6-5. Parada de Sara. Precipitouse neste caso este lanzamento de Ana Alfaya. o Tui, podendo xogar en superioridade, e ben Sara na portería. Ataque 5-6 agora do Calvo Siria. Restarán ademais poucos segundos ao Calvo Siria para recuperar esta xogadora. Veremos se entra Natalia ao pivote. Move Lara. De novo Valeria sin balón. Valeria ahora mesmo xogando no pivote. Tenta fintar Lara, entra Natalia, recuperamos a igualdade. Lanzamento altísimo moi forzado de Minia. Pon o balón en xogo Tui. 6-6. Nos vemos o cambio de ataque-defensa por parte do Calvo Siria. E con diferencia de máis 9, cómodo na pista o líder Calvo Siria, que está a fazer unha boa xestión do seu banquillo. As xogadoras están a responder sempre que están na pista, e iso permítenos manter un nivel físico alto. Cristina Martínez, que provoca este 7 metros a favor do equipo de Tui, que vai a lanzar ademais Sonia Rodríguez. Sonia que engana Sara Pose. Saca rápido o equipo Carballés. Aida con Lara. Resposta en cruce Minia. por parte de Minia. Moi bo movimento Balón do para balón. extremo Marta. Momento ben detido novamente por Miriam, que mantén o nivel da primeira metade. Xoga rápido Tui. Ben axustado o balance defensivo. Bo repliegue durante todo o encontro do Calvo Siria, que mantén a dificultade por parte do Balomán Tui para anotar. Xoga Tui neste ataque. Marta. Insisten unha outra vez neses desdobramentos do extremo, non? En a primeira metade pois sí que lles deron algún gol nesa zona exterior. Ben defendido parte de Minia. Aviso de pasivo. Tú intenta polo centro, é dificilísimo aí entre Tamara e Natalia. Cristina que lanza dende fora, detén Sara moi facilmente. Sacou o pé a porteira, Sí, sacou o pé fora, viuse, dende aquí que estamos en riba da portería, viuse clarísimamente. Marca a normativa que a primeira vez tense que repetir o saque, avísase. Erro de Sara que evita o golpe. Xoga Aida Alonso para Marta, e gol de Marta que ademais provoca os 2 minutos Bo lanzamento liftado de Susana. dende o extremo esquerdo. E o Siria que se volve a quedar en superioridade numérica. Marta que anota este gol e provoca a exclusión de Susana Méndez.
5-6 de Tui. Defensa presionante sobre Nerea Míguez. Los piques de perder ese balón, gana el falla. Ese ataque se va de individual de Nerea Míguez, que se va ahí fora. A la izquierda de Sara Pose. O saque de Sara. Ahora que saca para Tamara, Minia. Xa empezan a rotación xa no Calvo Siria. Sí, ahora el partido está se poniendo de cara. Minutos que van a disfrutar todas las jugadoras disponibles por parte de Manu López. Soga Tamara, que penetra. Nueva parada de Miriam. Está moi segura nese increíble. Podíamos falar de resultado escandaloso de non ser por Miriam. La verdad é que Miriam Barbosa, cancerbeira de Tui, está a fazer un partido moi destacable. Que é curioso dicir, non, que no minuto 11 da segunda metade Miriam é a que mantén só 19 goles en contra, non? Que podían ser un marcador moitísimo máis abultado se non fora polas intervencións da porteira turense. Sí, o Calvo Siria que está a manter a diferencia na súa defensa 6-0, non? Está forte, síntese cómodo. Xogo rápido, nova parada de Miriam. O que estábamos a falar, canto máis para a modela creo que máis para. Estaba pensando mesmo. A ver se deixamos de alabar e somos capaces de mellorar a eficacia no lanzamento. A falta de 20 minutos para o remate do encontro, estamos prácticamente seguros que a mellor xogadora do encontro é probablemente a porteira de Tui. Destacable as paradas de Miriam. Movimientos sin balón de novo dos extremos. Volvemos a encontrar aí, volvemos a encontrar un oco aí entre 2 e 3. Debemos estar máis atentos, avisar antes diso. Vemos como xa a case totalidade do banquillo do Calvo Siria ponse a quentar para fazer unha rotación. Unha oleada de cambios. Rápido Tui. Fora, se pase central Sonia, extremo, que se cogió o balón fora. Saca Duna para Sara. E xa a capitana saca a sudadera para de novo en breves momentos saltar a pista. Manda este ataque Duna. Muy rápido, muy boa esa pinta de Duna Barca. El gol. La Carballesa. Novos 2 minutos en este caso para Ana Alfaya. Protestan esta decisión dos colegiados carballeses. Desde aquí unha acción que nos queda moi longe, non? Para poder valorar. Estamos justo no lado contrario. A ver se opta de novo por esa defensa presionante que antes fixo sobre Nerea Míguez. Aí vemos a Minia de novo arriba. Moi boa parada de Sara. Bo rexeite por parte de Valeria. Pregunta Carlos Cambón, quen está de comentarista. Hoxe estamos Iván Andrade e Adrián Dubra. Eso é. Non nos debiu pillar ao primeiro. A voz crítica, buscamos a voz crítica. Seguramente quera decir que o estás a fazer moi ben ou moi mal, non sei. Ou moi mal, non sei. Eu xa dixen que pensamos a mensaxe aquí, a ver se nos di algo Carlos Cambón uns minutos. Xogada individual de Duna e 7 metros. Xa dixen antes que para ser comentarista tamén hai que ter experiencia. Di que non lle recoñezo a voz. Eu xerafonía pola tensión do partido de onte. Gol de Marta en 7 metros. Desde aquí mandaremos uns saúdos para
Carlos Cambón, que nos estará vendo e escoitando dende a casa. Máxima diferencia do encontro para Calvo Siria, 11 arriba, 21-10. Ecuador desta segunda metade. Sí, o equipo pues, sempre traballando dende a defensa, pois foi adquirindo esta ventaxa pouco a pouco, sendo constantes. Iso igual que o están a facer ao longo da tempada para así ser líderes neste momento. Ademais, pregunta Alberto Periscal tamén quen é o comentarista. Ese domingo pola mañá creo que está todo o mundo moi gracioso. Moi ben, Sara. Estás a topar agora, Sara, cómoda neses lanzamentos de Tui. Defensa central con Natalia e Tamara inquebrantable. Ataca Balmán Tui, Sonia que lanza. E de novo Sara que colle protagonismo de a portería. É importante ademais que Sara que disfrute de minutos e que faga boas intervencións. A portera que agora ven ao cambio para darlle paso a Nadia Vázquez. Oleada de cambios para manter o ritmo de xogo. Son minutos para todas as xogadoras. E o adestrador de Tui tamén probando un pouco a defensa 5-1, vendo a diferencia. Sí, intentar cambiar algunhas cousiñas, probar. Ahora Jessica para Raquel. Nota. O gol vaselina clásica xa que non están acostumados. Sí, unha xogada moi común de Raquel Gómez. E falta en ataque. Contraataque de Nerea sobre Raquel. Tamén outra cosa que nos ten acostumbrada a Raquel, non é o nivel de Juana. Pero sí, Raquel é unha xogadora que é moi moi dada a ver como provoca faltas en ataque. Anticipativa, ten esa intensidade defensiva que transmite tamén ao resto das xogadoras e moitas veces beneficia esas faltas en ataque. Moi ben Tamara. Pensa que se queda parada, Tamara que anota este gol. Reclamaba pasos reclamaban pasos ou pisando, non sei, quedáronse as defensoras paradas. Creo que Tamara na finta de xiro dá ese bote que lle permite non cometer a falta técnica e bo gol de arriba abaixo dende os 6 metros. Xoga Tui. Recuperación de balón. Jessie e Raquel que recuperan o balón. Raquel que lanza. Altísimo que se lanza ese balón ao longueiro. Xo de novo optar pola vaselina. De novo o roubo outra vez de Jessie que pasa rápido para Elena. Corre a Salleira. Gol de Elena Segade. Sigue, vemos como ahora tomou ese segundo de calma para definir ese un contra a porteira, vendo que na primeira metade optou polo lanzamento rápido e Miriam estuvo máis acertada, pois Elena ahora tuvo esa calma que lle permitiu meter gol. O tempo morto que pide Jaime Alfaya. Sí, que creo que ahora a sangría de goles sí, máis o nivel defensivo non do Calvo Siria que é o que está a facer que a ventaxa creza. 24-10 no marcador, 14 arriba para o equipo carballés. Partido bastante encarrilado para os líderes de primeira autonómica que siguen un paso firme para o objetivo esta tempada que é ter opcións para xogar a esa fase. Están a fazer unha temporada moi boa, rapazas de Carballo. O soñamos, non? Pero bueno, queda moito que falamos, non vai a ser doado quedar campeonas de liga, non? Para esa plaza que te dá opcións directas a fase, queda opción tamén de quedar entre as 5 primeiras para xogar esa Final Four. Sí,
Sí, a ver, o equipo está claro que está a fazer unha gran tempada, están concienciadas, son constantes, teñen experiencia, non se ven precipitadas en ningún momento en ningún partido, saben cal é o seu punto forte, bueno, pues, está claro que a pesar da tempada prácticamente impoluta que está a fazer o Calvo Siria, é certo que tamén Reconquista e Cangas tamén están a fazer moi boas temporadas, son probablemente as rivais para ese primeiro posto, esa plaza directa á fase de ascenso. Pisando de Aida Lorenzo, soba Tamara, paraba Elena. sobre todo iso, o valor, non, que ten gañar unha liga, que ser o equipo máis regular de toda a tempada, o equipo máis efectivo de No, pero toda a o tempada. que falamos, non? Si é certo que o Siria só perdeu un encontro, empatou outro, ademais co mesmo equipo, non? Perdeu con Reconquista, empatou aquí co mesmo equipo, non? O único Perdeu na primeira xornada con Lavadores en Vigo e empatou aquí con Lavadores. perdón, con Lavadores, sí. Está sendo un equipo moi regular, pero que os outros, o que dicía, Reconquista e Cangas tamén teñen moi boa regularidade, entón Sí, eso implica que non se sanquen de distanciarse na clasificación, non? Exacto, ao final Lavadores que marcha cuarto de liga con 25 puntos, empatado neste intre con San Bartolomeu, e vese que hai igualdade, non, na parte alta, Sí, hai que moitísima igualdade. vai haber moita dificultades e o equipo quere ser primeiro ao final. Entonces vamos a ir semana a semana. Hoxe estamos desfrutando do altísimo nivel que nos está a demostrar esta defensa do Calvo Siria, unha diferencia de máis 15, e xa veremos a semana que ven. Sí, a semana o seguinte partido creo que en Ourense contra Pabillón. Fin de semana de Entroido en Ourense, que perigoso pode ser iso. Sí, para nós hai pouco entroido nestes momentos, non? O equipo está moi concentrado na súa tarefa. Sí, obviamente teñen o seu objetivo clarísimo, que é ir a Ourense a gañar. Roubo de Jessy, cuarto gol da capitana. Pide a dedicatoria, pero a capitana Sigue pasando de min nada, non fixemos nada, é igual. Hecho de dar a miña opinión, eu creo que como boa capitana quere que todas as xogadoras se manteñan concentradas, ela non quere ter ningún atisbo de desconcentración. Si ela se mantén concentrada, pois o equipo tamén o fará, e non quere que ningunha xogadora así o faga o que resta de tempada. Eu creo que vai ter bastante complicado a hora de que se dedique un gol. Confío en que me dedico o gol do ascenso, unha cousa así, o gol que lle deu o campeonato de liga, algo grande. Xogada individual de Elena Segade. Igual que o equipo soña con ese campeonato ligueiro, ti todas soñas con ese. Bueno, por máis que o digamos, non deja de ser máis que unha broma entre vos amigos. Sempre estamos bromeando, Jessica e eu e toda a nosa pandilla, non? Sí, pero eso era unha capitana que predica co exemplo e... Sí, dende logo que sí, unha rapaza que está concentradísima. Pues, mantense firme, non, na súa postura a hora de estar na pista. Pois 8 minutos para o remate do encontro. Máis 17. O partido máis que decididos a... Sí, creo que as rotacións, non, que ten o Calvo Siria manteñen o nivel de intensidade. Claro, intensidade, esa velocidade, xa falábamos ao principio do encontro, non, que tú con poucos cambios, pois iba a sufrir físicamente, non? O desgaste tamén fai que a defensa do Calvo Siria pois cada vez sexa máis regular, non? Ao final o Tui perde constancia nos uns contra uns, o Calvo Siria encontrase máis cómodo, e daí a gran diferencia, non? Non me canso de dicilo en todos os encontros, non? O Calvo Siria que ten prácticamente, podemos decir que dous equipos, non? Un titular e outro no banco,
que xogan todas por igual como un equipo, manteñen o nivel durante todo o encontro. Físicamente os equipos rivais sufren moitísimo, non? Con un equipo así, que teña tanta variedade, tantos cambios, tanta rotación. Sí, cando a totalidade das xogadoras se sinte importante, non, dentro do bloque do equipo, eso fai que o nivel de adestramento sexa alto e a súa vez pues, que o nivel dos encontros tamén sexa alto. La parada de Nadia, ese lanzamiento de Sonia Rodríguez. Se vuelve otra vez a Sonia, lanza, parada de Nadia Vázquez. Parada e ese balance defensivo que nos dá o balón para o ataque posicionado. Quedan menos de 6 minutos para o remate do encontro. Igual seguro que os nosos espectadores se preguntan que sensación que ten Adrián Dubra despois da victoria de onte importantísima do Calvo Siria fronte a Cañiza, un dos rivais por esa permanencia en Primeira Nacional. Bueno, para nós era un partido trascendental, non? Repito mesmo, o equipo está a traballar moi ben durante o ano. Estou super orgulloso do que están a facer os xogadores, do compromiso que teñen e bueno, pues, levamos 2 resultados positivos nas últimas 2 xornadas que manteñen a motivación alta do grupo bueno, aquí hai que ir semana a semana, non quedan 20 puntos en xogo das xornadas e hai que seguir sumando. Neste momento pois as sensacións son moito mellores, temos a estrutura consolidada, cada xogador ten o seu rol moi contentos polo que estamos a conseguir. Xa sei que ademais que ti eres un adestrador que só vas a pensar no teu, pero seguramente que o mércores teñamos un ollo posto no partido de Cañiza. Sí, así, Sar, non? Así teño unha relación con Jota, co entrenador de Cañiza, con Isma, o seu director deportivo e, bueno, que lles dixen que estarei atento mércos a ese partido Sar Cañiza, que para nós pues, tamén é importante, non? Non só temos que puntuar nós, sino tamén pensar no que fan os demais. E a última sobre o Calvo Siria masculino é o importantísimo partido do sábado, o noso derbi, non? Sí, o Ar Siria, Siria o Ar sempre son partidos que gusta xogar a todos os xogadores que o Ar plagado de carballeses, ademais, Sí, esa é unha peculiaridade, non? Ao final a canteira do Siria é ampla e bueno, pues, hai moitos xogadores non só no Ar, sino en línea 21, xogando en Autonómica, en Arteixo, no Balomán Sallas, a nosa filialidade co Balomán Camariñas que está a dar bons froitos. Ao final a canteira que ten en Siria é ampla e é normal que os xogadores estarán buscando acomodo nestes equipos da zona. Bueno, pois a seguir traballando, a ver se esta semana tamén somos Calvo Siria que tamén quen de recuperar efectivos ou de manter as condicións físicas de sobre todo algúns xogadores que andan collidos con pinzas. Un golpe de Natalia. Un golpe sí, a ver onde lle dou Sonia con Natalia. Foi un golpe sin querer na finta de Xiro que... Si, a mellor nese brazo seguro que recibe un golpe na faciana Natalia Solís. Lle daría que a cabeza, me parece. Pode saber si Natalia se recupera ben ou que si vai a ter que abandonar. Creo que está sangrando, que pide mopa o árbitro. Non está a sangrar pola nariz. Esperemos que non sexa nada. Este partido que o Calvo Siria Mátase mancada Natalia. Un golpe na faciana da xogadora Xalleira. Sae Tamara no seu lugar. Bueno, últimos 3 minutos do encontro. Partido decidido para as carballesas que seguen sumando.
Suma e sigue, non? Que se di. Sí, bueno, E non se a desfrutar. sí, efectivamente, ¿no? La verdad que estamos a disfrutar bo partido, unha moi boa tempada do Calvo Siria feminino. Rouba Tamara. É o que estábamos a comentar, non? Pois resulta que Natalia leva un golpe, sale Tamara no centro e rouba o balón. O equipo está concienciado, non? Falamos, bueno, as rotacións, a capacidade de cambiar xogadoras que ten Manu López, mantén a todo o seu equipo enchufado. E tamén comentar, ¿no?, que ten dúas baixas importantísimas de longa duración por lesión no xeonllo, como son Sheila e Alba, ¿no? Sheila, que a xogadora que defende no centro, que xoga de pivote, unha xogadora importantísima. Alba, unha primeira liña, unha central moi importante, sobre todo cando, como soe dicir, cando queiman os balóns, non? Unha xogadora que dá moitísima calma na dirección do xogo. Ainda así o Calvo Siria é quen de manter o nivel Moi bo gol de Elena del meu extremo. co amplio plantel que ten. Gol de Elena Segade. Sí, ao final non hai secretos, non? É ter un grupo de traballo consolidado, as xogadoras moi comprometidas co adestramento, eso é o que está dando o resultado. Claro, cando son adestramentos, a verdade, cando son de nivel notanse moitísimo, non? Os resultados poden ou non poden acompañar, que a veces tamén eso depende de moitísimos factores, non? Pero notase no traballo, no desenvolvemento dos partidos, se notase moitísimo o nivel de adestramento, o nivel dos equipos. Un minuto para o remate deste encontro. Ataca o Calvo Siria. Boa xogada aí de Lara. Ese Lara non se atopou cómodo no lanzamento nese lateral dereito, tentouno durante todo o encontro. Pasos clarísimos ademais. Está a rematar o encontro, máis 16, pero o Calvo Siria non perde esa intensidade. Perde a intensidade defensiva, de novo que non. Pues a piques de rematar este encontro. Lanzamento Lara Souto. Desde o momento do extremo nesta última xogada. Aí la para Raquel, nova vaselina de Raquel. Aquí están pisando. Pero ao final, Vale ese gol. en vaselinas, unha de 4 neste encontro. É como adestrador que sempre necesita as cosas na cabeza. Final do encontro, 29-13. Amplísima victoria para o Calvo Siria, para as líderes desta primeira autonómica, que manteñen a súa posición, non ceden puntos coas súas máximas rivais. E a pensar no seguinte encontro a fin de semana que ven en Ourense, que agardemos que volvan con unha victoria. Encontro, a verdade, que bastante doado para as carballesas, con unha moi boa porteira Miriam por parte de Tui. Un encontro a semana que ven que é unha pista complicada. Ourense, un equipo da zona noble da Táboa. É unha pista sempre difícil, un equipo que sempre xerou moitos problemas as carballesas. Será un partido seguro que de máxima exigencia para o grupo, e así será tamén a exigencia nos adestramentos desta semana, seguro, por parte de Manu López. Pois nada, Dubra, un placer contar contigo aquí en sustitución de Pablo Iglesias. Placer é meu. Volve cando queiras. Un placer, moitísimas gracias a todos por estaren aí. Vémonos o sábado que ven no Calvo Siria, o Ar Coruña. Adeus.